Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. O Concello de Boiro, festeiros e festeiras, ofrece moitas cousas que facer durante o verán, entre elas desfrutar do turismo e das súas praias, pero tamén das grandes festas do verán que durante 6 días imos a vivir no canal Rías Baixas, por suposto, cos veciños deste concello e con todos vostedes. Póñanse cómodos, arrancamos, aquí e agora, de festa en festa. Pero, por favor, as festas de Boiro son o mellor de fais que por aquí pola Bisbarra. ¡Que vivan as festas do verán de Boiro! Empezan, claro que empezan as festas do verán de Boiro, fano con moito ritmo e con moito ambiente neste parque da Cachada do centro do concello. Estamos agora mesmo con Ivonia, que tal, moi bons días. Hola, bons días. Que vostede xa leva dende primeiro da mañán facendo o que, Ivonia, contanos. A fiar, hombre, claro. É que hai que aproveitar o fresquiño, senón a ver quen fía. E despois o caloriño non se está moi ben, non? Non se está moi ben, non se está moi ben. Dime, Ivonia, en que consiste o teu traballo? A ver, contame. Pois o meu traballo consiste en algo que se fixo de sempre. Aproveitar a lán da ovella para facer infinidade de cousas. Mirade para aí que tal hai. Temos calcetins, temos puchos, sí. Temos fío, sí, e depois dai fanse moitas cousas. Todas estas pezas túas, Ivonia? Sí. Estou facendo un san cosmeiro. Sí. Pois o san cosmeiro pódese facer con palla de centeno, de trigo. Eu agora estou traballando en centeno. Pero bueno, pódese facer con calquer tipo de palla. O sombreiro típico pois, de Galicia, utilizábase para a labranza, bueno, para parar o sol, por iso ten unha ala tan grande. Pois eu un bolso. Un bolsiño? Un bolso. E canto lle leva a facer este bolso? Oi, polo menos 3 ou 4 días. 3 días? Sí. Da traballiño? Moito, ben ves? Sí. Moito. Pois un sombreiro. Se queres facelo rápido, podes facelo o mellor en 3 ou 4 días. De onde che ven a ti esta afición? Pois desde moi pequena. Sí, enseñoume miña abuela. Hola, bo día. Non temos
moi claro. E logo por qué? A ver, que pasou? Estamos xogando con cousas naturais. Xogos infantiles, estamos agora nesa sección, verdad? Sí. Xulia. Xulia, que estás facendo? A ver, contame. Non o teño moi claro, pero collín isto, pero o que se me ocurra. Eu vexo un corcho, non, aí? Sí. Un corcho cun tornillo, Sí. Unha cousiña rara, non? Sí. Moi bons días, que tal? Bien. Ti como te chamas, pequeniña? Carla. Carla, e que está facendo a Carla hoxe? Pues aquí estoy haciendo una cosa con... Estou que che están chivando por aí. facendo unha cousa con millo. Aquí fixen... Unha pataca? Sí, un alienígena. Un alienígena, que bonito, oye. E vale levar para casa ou? Sí. Sí, tamén. E por último, moi boas, que é o que estás facendo ti por aquí? Estou intentando pegar isto, pero vese que non... Non pega? Capaz, no. Elo, por qué? É mala a cola ou...? Eu que sei que pasou, pero non me pega, Non. Vou ter que coller outra. E se pegara, que é o que intentamos facer? Pois iba a facer como dous así, unha enriba e despois iba a poñer ollos, como unha persona. Como unha persona? Sí, aí rara. Como estades pasando nas festas do verán? Moi ben, sí. Moitos rapaciños pequeniños hai hoxe. Sí, moi bastantes. Sí, pero tamén é para rapaces pequenos, aquí pásasо ben, é para pasalo ben. Ti eres daqui de Boiro? No, son de Dodro. Ai, ves de Dodro? Sí. E que che truxo hasta aquí? A familia, amigos? Miña prima vive aquí en Boiro, entón. Ah, familia, entón. Sí. Pois pasado moi ben, vale, Sí, rapazas? igualmente. Gracias. Pois de momento ainda bastante nervioso porque ainda non empezamos, pero ha de ser como todos os anos, ben. Arre, coño, capitán, pero por favor, as festas de Boiro son o mellor de pais que por aquí pola Bisbarra. E logo, non vou comparar, por exemplo, ao mellor as de Albosánez, pero aquí hai nas boas, Home, veño salvo. Eu non teño muller. Eu se houbera unha por aí que se chegara a min, entonces... Aquí nas festas do verán di que hai bastantes, Hei de buscar unha, logo. A ver se me arrima unha a min. A noite non bailen, non si? Bueno, bailar, non podo bailar porque estou operado unha cadera, capitán. Xa empezamos cas excusas, No, de verdade. No, eu mentir non minto. A festa de Boiro é a mellor que hai. Boa festa! E a corda rachou e Farruco por fin puido ser libre. E xuntos comenzaron a aventura na que descubriron maravillosos mundos. Pero vos nenos e nenas, sabedes como é que fan os burros? Como fan? E como é que o burriño fai? Ica, outra vez que ainda hai xente que non se Ica. E en homenaxe á liberdade conseguida por Farruco, cada un que baile como lle dé a gana. E o burriño ten as orellas tan loncas que che vai gatas estrelas e o burro. Bueno, unha da actividade principal destas festas do verán durante toda esta mañá é a malla do centeo. Digo ben, verdad? Sí, a malla Jesús do Romero, centeo. moi bons días. Moi buenas. Xa temos todo como? Sí, preparadiño? temos todo preparado que van a empezar xa. Os Van a homes xa arrancar, están a punto. Están a punto. A ver, díganos, están en forma ou para mallar? Bueno, temos bastantes baixas este ano. Pero sí? bueno, sí, temos 7 de baixa e bueno. A ver, algúns que sí, outros que non. Bueno, os de baixa xa non viñeron, e agora están os chavalitos novos a empezar aí a ver como tira. Colectivo veciñal de Abrañeira. Abrañeira, sí. E cantos anos levades facendo? Pois con este son 12 anos. 12 anos. Sí. 12 anos, bueno, surgeu así dunha hora para outra, empezamos e agora non queremos abandonar tampouco. E que se pretende facer con esta festa? Mostrarlle ao público o que? Mostrarlle ao público as actividades que se facían antigamente para ter beneficio para facer pan e para esas cousas. Agora, bueno,
agora faise por, máis ben por hobby, por enseñarlle aos que veñen atrás, como antigamente se facían os traballos. Vais a poñer vostede, Jesús, eu a mallar? Eu non podo mallar, pero bueno, teño que estar aí con eles tamén. Hai un bo batallón de homes que poden facer ben, non? Sí, eu creo que sí. Sí. Pois agora estamos co alcalde de Boiro, con José Ramón Romero, que tal, moi bo día. Bo día. E vexo que o Concello a tope de xente, Pois a verdade que sí, o tempo acompaña e, bueno, a verdade que temos moitísimas actividades e, polo que vexo, a xente moi encantada. Digamos, o alcalde collera aí a... como se chama? O tema da malla. O tema da malla, pero non se atreve vostede a... non? Estuve a puntiño. Hai que entrar un pouquiño máis. Sí, o caso que depois valorei vai ser que non. Como está pasando vostede personalmente, porque son as primeiras festas como alcalde de Boiro? Sí, a verdad que con moita intensidade e a verdad que este ano pois volvo aos meus inicios de crío porque intentamos recuperar cousas que se estaban facendo cando eu era crío e o que intentamos facer é todo tipo de actividades para todas as idades, non? Para os críos, para a xente de mediana edad e tamén para a xente maior e recuperando pois estas cousas antiguas que se facían xa en antaño cando eu era crío. María Uteral, concelleira de Cultura, que tal? Hola, bons días, Falamos co alcalde que actividades hai moitas que facer durante estes días aquí en Boiro, pero podemos destacar algunhas? Bueno, este ano apostamos por as cousas tradicionais, a malla que xa se ven facendo desde hai moitos anos, pero tamén apostamos por conciertos como o que tuvemos onte, por exemplo, da Roda, tamén vamos a ter a Xavier Díaz, introducindo pequenos cambios, a pesar de que sabemos que a xente xoven tamén aposta polas orquestas, bueno, pois trataremos de facer pois unhas festas máis adecuadas ou un pouco que lle gusten un pouco a todo o mundo, ese é o que pretendemos, introducindo pois estes cambios pequenos este ano. E que se acheguen non só a xente de Boiro, senón de toda a contorna do Barbanza. Sí, por suposto, abrimoslle os brazos a todos os veciños, saben que aquí en Boiro son todos ben recibidos. Se dende primeira hora, gaiteiros, orquestras, a malla, xogos populares, xogos infantiles, en Boiro non hai queixa, En Boiro non nos aburrimos. Para pasalo ben, refírome, non hai queixa para iso. Queremos diversión, sabemos que son as primeiras festas do verán, que son moi importantes, porque aquí casi é o despegue do verán, coas festas de Boiro sempre foron moi importantes, e sabemos que a xente lle gusta, por eso queremos aproveitar este momento para que todo o mundo pois veña a disfrutar de Boiro. Alcalde, como van a chegar os corpos o mércores? Pois bueno, chegarán daquela maneira, pero bueno, hai que vivir o momento con intensidade, disfrutar das festas e bueno, dicirlle a xente da contorna que veña a Boiro, bueno, non só da contorna, sino que xa empezan a chegar os veraneantes e bueno, darlle tamén algo, un valor añadido non só o tema de playa, sino tamén a nivel cultural e como non tamén gastronómico, que dentro de pouco pues, tendremos aí o tema da festa da orella e tamén unha pulpada. Alcalde, concelleira, a disfrutar moito destas festas, que o pasen vostedes tamén moi ben, e a recuperarse despois delas. Efectivamente, que queda. Exactamente, hai que vivelas con intensidade e depois xa tendremos tempo para recuperarnos. Seguimos na valla, no de festa en festa. É a primeira vez que había, era unha pasada. Na verdade que non sabía nin como era. É moi bonita. Xa viñemos onte pola noite as orquestas e tal. É moi ben. A ver se pasamos o fin de semana tamén por aquí, o lunes ou o martes. Está moi bo plan, a verdade que sí. Pois mirade que ben estou hoxe acompañado aquí en Boiro. Que tal, moi bo día? Hola, bo día. Como vos chamades vos? Pois Lumieira, somos o grupo de cantareiras Lumieira. Lumieira, que vides daqui, non? De Boiro? Sí, de Boiro. Sí, da Escola de Música de Boiro. E aquí amenizando un pouquiño que a malla. Sí, amenizando. Para que a xente disfrute tamén eses sons da pandereta que tanto nos gusta. Que disfruta a xente, que os que mallan pois tamén estén con forza, entretidos.
e así pasando o día a la mar de ben. Lumieira, que canto tempo ten o grupo? Pois casi 20 anos 20 levamos, aniños. sí, non todas empezamos no mismo tempo, pero máis ou menos son uns 20 anos. E disfrutando aquí destas festas do verán, canto tempo levades? Bueno, pois xa... Canto tempo vindes? Sí. Alguns cuantos anos xa fai que vimos a tocar aquí a Malla e, bueno, outros tipo de actuacións tamén. Bueno, vexo que con estes traxes como se pasa? Moita caloriña ou...? No, moi No? ben, a min encántame vestirme, Sí? sí, a min encántame vestirme. Disfruta da festa, entón, vostede. Moito. Canto tempo leva tocando a pandereta vostede? Pois... Supoño que máis de 20 anos, non? Que ten o grupo. Sobre 25 ou 25 anos, sí señor. E sodes todas aquí de Boiro ou de onde vindes? A maioría sí que somos de Boiro, hai algunha de arredores como Taragoña, Rianxo, pero a maioría somos de aquí de Boiro. Bueno, que lle temos que decir a xente que non está vendo? Que veña ás festas do verán de Boiro, non é? Pois sí, Que veñan. están moi ben todos, hai de todo, para nenos, para vellos, para mozos, para todos. E ainda por riba Lumieira tamén está, Tamén. non? Pois quedamos con este grupo de pandereteiras que chegan dende aquí, dende Boiro, Lumieira. Sí. Están máis anos nesta festa aquí na Malla tamén, pero moi ben. Cousa moi atractiva, moi antigua, moi ben. No noso pueblo antiguamente tamén se mallaba así. Sí. La era la la, ves, la era la la, la era la la, la era la la, la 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 la. Eu burro burriño, pican as moscas e dalles curra, o pra que non volvan, eu burro burriño, pican as moscas e dalles curra, o pra que non volvan. Festiña en marcha que non falta aquí en Boiro. Hombre, a marcha hasta Eso sempre. a rachar hasta as horas que sea. hasta co corpo aguante. E digo, e vostede canto tempo levou aí na cola, na fila? No, vai rápido. Moi pouquiño, Pouquiño. Sí. 10 minutos ou 15 minutos. Digo que para coller o chourizo, os ovos e a orella está dando a volta ao parque, a Ringleira. E vostede xa está comendo? Sí, pero moi rápido, Ás 10 da mañá non veu aquí, non? No, que va, xa chegamos, e as dúas estamos E comendo. como están, señora? A ver, como están? Riquísimos, bueno. Sí. A orelliña sabe bo. Oi, eu o viño con chorizo. Máis todavía. Máis todavía. Esta organización son da Boliña, un barrio de Boiro, e son uns cracks. Yo de Valladolid. A propósito aquí a esta fiesta. Sí, señorito. A pasar unas vacaciones entiendo que aquí en Boiro, sí. ¿no? Me las paso, vine para 15 días y llevo 5 años. Es la primera vez. Ah, lleva 5, claro. Se lo iba a preguntar si es la primera vez. 5 años. 5 años, sí. ¿Y qué tiene Boiro? A ver, ¿qué tiene Boiro que no tenga...? Pues un hombre muy majo que me he enamorado de él, vaya. Sí, sí señor. ¿Y cómo están los chorizos, los huevos? Buenísimos, prueba. Sí. ¿A qué tal, güey? Non podo falar que queima. E o que estamos pensando nós aquí no de Festa en Festa é que despois de tanto troulear durante a mañá, pois o que fai falta é repoñer esas forzas. E mira, Hugo, os platos que están salindo. Moi boa, señor. Que o que están repartindo hoxe? A ver, contame, mira. Orella, chorizos e ovos e pan. Pero mira, enséñalle a cámara, que pintaza ten isto, é todo gratis, non é? Sí, señor, todo gratis. Así está. Organizado polo Centro Social de Boiro e a Comisión de Festas da Boliña. Así da gusto, mira como está, mira que fila hai. Teño a cara de fame de carallo, Se hubiera que soltar
Igual non, pagaba non, para comer a xente paga. Eu creo que sí. É o que estaba pensando tamén. Ainda que houbera que pagar, a xente viña igual. A nos na Boriña pagan. Paga igual, verdad? Acabamos todos os anos todo o que viñemos. Como se chama vostedes, señor? Marcelino, é daqui de Boiro? Sí, son de Boiro e nací na Boriña. Sí. Da Comisión de Festas. Bueno, están nos dicindo por aquí que salgan os platos. Vale, Martiño? Vale. Veña, e nos... Marcelino. Vai a berrar Marcelino. Que nos seguimos no de Festa en Festa, o que imos a facer agora é irnos á publicidade un momentiño e de volta seguimos de troula nas festas de verán de Boiro, que ninguén se mova. Organiza Concello de Boiro. Colaboran Consultoría DC, seguros de empresas e particulares, asesoría fiscal, contable e laboral, venda de inmobles e xestión de comunidades. Sumamos confianza. Alucine, iluminación interior e exterior, lámpadas, plafóns e bombillas. Alucine, a luz do teu fogar. Avenida Constitución, Boiro. Boiro Tenda, novos distribuidores de mobles Delta Cocinas e Mobalco. Visítanos en Boiro Tenda. Facemos realidade os teus soños. Xestión Boiro, asesoría xurídico-laboral, corredores de seguros, aseguramos toda unha vida. Pesado Barbanza, materiais para construción, aluguer e venda de andamio europeo. Motor Boiro, concesionario Ford, venda de vehículos novos e de ocasión, mecánica, chapa e pintura para todas as marcas. Dende o polígono de Boiro, desexámosles felices festas. Sálica, especialistas en produtos derivados do atún en diferentes envasados. Desexamos que teñan unhas boas festas. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina. Luz. Alucine. Proyectos de iluminación para tu hogar, negocio o empresa. Iluminación interior y exterior. Lámparas de diseño, apliques, accesorios y bombillas. Bajo consumo, halógenas, LED y también decoración. Alucine. Ilumina tu casa, ilumina tu vida. Avenida Constitución, en Boiro. Pois seguimos nas festas do verán de Boiro, señores, e agora imos a mover o corpo nada máis e nada menos que as orquestras Los Satélites e a Panorama, o que aí ven. ¿Cómo está pasando, señora? ¿Cómo está pasando? Ben, ben, sí. moi bien. É daqui de Boiro vostede? Sí. Vaya festas, vaya sí. Festaza. Sí, sí, moi buena. Que me di dela? Moi buena, moi buena. Sí. E como está pasando cos satélites hoxe? Maravilla, sí. de maravilla. Vostede por quen ven? Polos satélites ou pola Panorama? Ai, por esta. Por esta. Polos satélites. Pero a Panorama haberá que vela tamén, non? Ai, sí, pero nos paramos xa. Vela empezar. Vela empezar, non? Vela empezar. E despois marchar. A ver, esta é unha orquesta que ten 1, 2, 3, 4, 5 metales. Non é normal verse nunha orquesta 2 trompetas, 2 saxos, un trombón de vara. Por exemplo, é unha maravilla. É unha boa orquesta. É unha boa orquesta. Moi boa.
Saluda a miña xente de Lugo, mirando estou de festa, epa! Como baila vostede, señora? Como baila? Con alegría Gusta siempre, o paso con doble? alegría. Gustalle? Encántame todos los bailes. Qué alegría, home, así da gusto, Home, claro De onde que sí. veñen vostedes? De Noia. De Noia? As festas do verán de Boiro. É logo, todos os días, non fallamos un. E veñen todos os anos? Todos os anos que podemos, sí. Como están pasando? Maravillosamente. Solo hai que verlle sacar a estes homes de Noia, Home, claro, é logo. Disfrutade moito para ella, a bailar. Ahora yo le estoy pidiendo que me dé sus besitos, con su mirada me atesora. De lujo. E que fai unha xente de Lugo nas festas de Boiro? A ver. Pois veranear. Veranear, non? E que tal Boiro para veranear? Contalle a xente como é Boiro para veranear. Moi bon. Ten moitos servicios e moi ben. E boas playas tamén, non? Moi boas playas. E boas orquestras e boas festas. Por suposto, por suposto. A pasalo ben. A ver. Coco, xaponada, que isto? A ver, que isto? Coco y Chapoda son nuestros apodos. Son de una peña que hemos formado ayer. Espera. Hemos formado ayer mismo. Formache de Sonte, unha peña para vir hoxe as festas. Claro, porque vimos que todo el mundo tenía camisetas de peñas y dijimos nosotros también. Pero de onde ven vostedes? Venimos de Salamanca. Ah, son de Salamanca. Claro, nos gustan mucho las orquestas gallegas y trabajamos en orquestas los dos. Ah, vale. Entonces venimos a ojear porque aquí hay buen material. Pero, claro, vamos a ver, como as orquestras galegas en Salamanca... Hombre, pues por supuesto que no. Tan geniales no. No. Hay buenas también, ¿eh? Sí. Pero, sí. Facede publicidade, home, como se chamamos a orquestra? Yo estoy en grupo Seven. Hai Seven. Seven. E ti? Orquesta Polo. Pois as orquestras de Salamanca que veñen a Galicia a ojear porque aquí está el buen material. E a pasalo ben entonces tamén, yo, ¿no? por ejemplo, yo hago las coreografías de la orquesta mía. Ajá. Y entonces aquí cojo muchas ideas. Uy, os de Salamanca. Oye, Salamanca, que va a quedar as orquestas de Salamanca como as de Galicia. A bailar, a bailar. Pero que ritmo, eu non sou capaz de levar ese ritmo, É fácil. É fácil. Só hai que poñerse. Hai que entrenar moito para eso. Cunha maestra así, facilísimo. Nada máis. E moita festa tamén, Tamén, non? eso tamén, sempre. Moitas horas de entrenamento. No, ela sí, eu pouquiñas. Vai a moitas vostede, non? Home, a todas, que se pode. A todas. Que se De pode. onde eres ti? Eu, de Pontevedra. De Pontevedra. E ves a Boira pasalo ben? Home, hai todos lados que faga falta. Faga falta, non? A bailar entonces. Aquí me han entusiasmado con este ritmo de la charanga, porque me he dado cuenta que hasta en los cojos que usan la mula se sienten buenos cuando la bailan. Yo nunca me he bailado llegando A ver, señora, ¿cómo es? ¿Cómo se baila? ¿Cómo se baila? De un lado para otro. Allí, vámonos. De onde ven vostedes, señora? De Rianxo. De Rianxo. Sí. Pero en Rianxo tamén hai boas festas, non? Tamén. Non hai queixa. Non. Pero en Boiro, Agora falo con outro. Ai, ahora falo con outro. Mira, señora Crista, ahora falo con outro. Mande un saludo. Bailar. Nos viñas a cara a bailar. Eu bailo, espera que eu bailo. Non se ría vostede de mí, Falo de maravilla. De onde ven vostede? Eu veño de moi lonxe. De onde? De moi lonxe, do outro lado do charco. Seguro? Seguro. De onde? Dígame, de que país? Estados Unidos. De Estados Unidos? Yes. E pasando as vacacións aquí en Boiro.
E que se sinte cando se chega á terra? Ai, moita emoción. Sí. Pois señora, a disfrutar e a pasalo moi ben. das vacacións. E salud para volver para outro ano. Moitas gracias. Bueno, temos aquí de todo. Temos a xente que ven dende a rúa. Dende a rúa, que iso é Valdeorras. A rúa de Valdeorras. E temos a xente que ven desde Madrid. E como está pasando un madrileño en Boiro? Tranquilamente. ¿Sí? Me la estamos pasando bien. ¿De vacaciones? Sí, el último día ya. ¿Con amigos? Sí. A ellos les conocí en Madrid, a ellos los he conocido aquí hace 2 días. Y muy bien, tranquilamente. ¿Qué lle enseña un de Valdeorras en Boiro a un madrileño? A ver. Pues orquestas como Panorama, por exemplo. Sí. Son as orquestas que son boas, que atraen moita chavalada, entonces pues por eso estamos aquí. Bueno, por o momento estamos aquí facendo un pouco de calentamento. É o calentamento, claro, esto, ¿no? Ah, xa vos vieu calentando. É a entrada, É a entrada, non? É a entrada. E a salida como será? A salida sabe Dios. Sabe Dios, non? Chegaremos a 7, por exemplo, imagino. Iba a decir, a que hora ides a chegar? Pues sabe Dios, cando amanezca. Pois xa saben, nos así finalizamos o percorrido polas festas de Boiro. E se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, 986 710 741, ou se prefiren enviar un correo electrónico ao enderezo de festaencesta@canalriasbaixas.com. Vémonos festeiros a semana que ven aquí na 7 Canal Rías Baixas. Ata logo. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados, La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.